la editorial Vocolia acaba de publicar a edición en castelán, pero tamén a traducción ao galego do libro Tempo de Outono, de Concha Pasamar. Concha Pasamar é unha ilustradora con, eu diría que unha ilustración moi característica, porque os trazos, sabes, son core, utiliza pouco a cor, pero os trazos, a verdade, que son moi, moi detallados, non? E neste caso, ela escolleu un tema, que é o outono. Ela, digamos, que reflicta aquí os seus, as súas lembranzas de cando era neno, do que pasaba nesa época, de como iba vendo o cambio nas cores, de como cando facía frío, pois o mellor estaba na casa o calor e cada un facía pois o que tiña que facer na casa, non? Cada un estaba as súas cousas, pero ese calor de fogar, e como se notaba o cambio pois na natureza tamén, pero ao mesmo tempo tamén reflicte cousas que fai agora, unha vez xa pasada esa idade da nenez, como ir recoller cogumelos, fixarse pois noutras cousas que moitas veces non te fixas, non? Ademais de poder disfrutar lendo e vendo as maravillosas ilustracións deste álbum ilustrado, pois trae un código QR no que se poden descargar actividades para tempos de outono.